Eu estive na universidade como auxiliar por oposición. Fun dúas veces auxiliar, as dúas veces opositei. Había feito por ali alguna propaganda pro estatuto. Calificáronos de comunistas peligrosos. Ben. E entonces, a pouco de empezar o movimento, eu recibín un oficio do director do instituto dicindo que quedaba suspenso de empleo e soldo. Thank you.
Estábamos humillados, pero non estábamos vencidos. E eu lembro moitas veces o que me contou Vicente Risco, os vencidos, os vencedores, os vencidos que vencerán. Nós tamén, verdad, esperamos que un día podamos vencer boamente como temos feito sempre. Señores, moitas gracias.